Boa tarde, dámoslles a benvida e agradecémoslles a súa presenza neste acto de entrega do Premio de Poesía Fundación que cumpre en 2018 a súa 16ª edición. En primeiro lugar intervén Miguel Ángel Escotet, presidente da Fundación. Buenas tardes, casi buenas noches. Román Rodríguez, el consejero de Cultura y Turismo de la Xunta de Galicia. Gonzalo Hermo, galardonado con el 16º Premio de Poesía Fundación. Luis González Tosar, presidente del Centro PEN Galicia y presidente del jurado. Autoridades, señoras y señores. Bienvenidos. Benvidos a Casa Grande do Pozo, la sede da Fundación en Santiago de Compostela, un espacio de conocimiento incluído en el catálogo de protección del patrimonio de interés cultural del Ayuntamiento al siglo XV, cuando perteneciendo al Cabildo, el inmueble era el manantial de agua que alimentaba a las fuentes públicas de la ciudad santiaguesa y que aún conservamos totalmente integrado, siendo el protagonista indiscutible de nuestro edificio. No cabe duda que hasta el origen de esta casa viene acompañado de un fuerte simbolismo poético y estético asociado al agua, que en diferentes culturas y en diferentes momentos históricos, desde el poema de Gilgamesh, escrito en los años 2500 a 2000 a.C., que incluía una versión del mito mesopotámico del diluvio, hasta los textos medievales, desde la tradición romántica al propio universo poético de Gonzalo Hermo, se alza como una palabra de culto que encierra el secreto del amor, la belleza, la vida y hasta la propia creación poética. Desde un emplazamiento de tan profundo origen lírico, hoy rendimos tributo a la palabra al celebrar la entrega de la edición 16ª del Premio de Poesía Fundación al poeta de Riancho, González Hermo, por su obra A vida salvaje. Recibe Gonzalo nuestro reconocimiento por nuestros parabéns. A lo largo de los tiempos, filósofos, poetas y narradores han repensado y reflexionado sobre la poesía, asociándola al conocimiento sensible y al racional. Desde siempre la poesía nos ha entregado la conciencia y el lenguaje y por lo mismo el pensamiento. El género poético posibilita el encuentro entre el género y la idea, ese lugar donde se manifiesta el pensamiento, propiciando una luminosa comprensión de lo real que nos permite establecer una nueva relación con el mundo y por ende con nosotros mismos. La palabra lírica ayuda a entender, comprender y comprenderse de tal manera que podamos considerarla como la epistemología capaz de captar la esencia del ser humano, que en realidad es en el fondo poética. Un morar poéticamente en el que la metáfora supera al concepto como instrumento de captación de la condición humana. Así pues, la poética nace de un pulso del corazón, de un sentimiento del alma hecho palabra que es compartido y nos conmueve. Por ello, los psicólogos encontramos en la poesía el motor genuino del conocimiento afectivo. Es un maravilloso instrumento metacognitivo para el desarrollo de la inteligencia emocional. El aprendizaje de la vida desde el corazón está en la esencia misma del poema, en el origen de la palabra poética que nos enseña a sentir, que promueve la reflexión y nos incita a reconocernos en los sentimientos del otro, haciéndonos, por lo tanto, más solidarios, más humildes y mejores personas. Nos reunimos hoy aquí para honrar a un poeta y con él la poesía, porque vivimos en un tiempo tan inundado de técnica que ha sido capaz de construirnos un mundo paralelo lleno de información mientras nos morimos de hambre por una comunicación íntima, profunda y duradera.
Lo honramos porque estamos a las puertas de una revolución intelectual que permitirá a los seres humanos liberarse de las tiranías autoritarias que encadenan la razón. Pero necesitamos la luz de la poesía para iluminar el secreto santuario de nuestros corazones. En La vida salvaje, el libro que mereció este 16º Premio de Poesía Fundación, su autor, el poeta y filólogo Gonzalo Hermo, nos propone una reflexión metapoética alrededor de la propia poesía con ese discurso fundacional necesario que está a la vanguardia de una cultura y de una sociedad. Hermo, además, nos comparte su asombro ante el mundo, ante la existencia del propio mundo, y lo hace buscando una mirada limpia como única vía para el poema. En el poemario nos participa también de su reflexión sobre la memoria, de su reconciliación con la naturaleza, de su modo de concebir la muerte, la vida o la belleza. Una decidida propuesta que nos invita a pensar sobre todos estos conceptos que forman parte de los misterios del universo que reside en cada corazón humano. Por este galardón y por la obra que hoy nace con él, parabéns, Gonzalo Hermo. Es un honor para la Fundación editar y hacer pública esta obra, donde el lenguaje se transforma en palabra, palabra poética, para entregarnos la esperanza de que es posible construir un mundo a través de la belleza y la comprensión, que es la base de la estética. Este premio, que está ya en su 16º año de vida, es indicativo de la importancia que la cultura tiene dentro de las líneas estratégicas de la Fundación, puesto que constituye un canal para aplicar uno de sus tres ejes fundamentales: la cultura como medio indispensable para contribuir a la mejora y al progreso de las personas y las sociedades. Compartimos este logro con la Xunta de Galicia, que a través de su Consellería de Cultura y su Secretaría de Políticas Culturales contribuye a que este premio sea una realidad en la que, por otra parte, la Fundación no tiene más que palabras de agradecimiento por la labor desarrollada por el Centro PEN Galicia en favor de este certamen y en la edición de la obra de Hermo. Quisiera finalizar expresando que, tal y como las asombrosas conquistas de la ciencia nos ayudan a descubrir y construir el mundo, la poesía nos asiste en el proceso fundamental de construirnos a nosotros mismos. Por ello, honro hoy una vez más la labor del poeta, que con la empatía de su palabra y la sensibilidad, su razón y corazón, nos asiste en este proceso de construcción. Y con ello me sumo a las palabras que Octavio Paz dedicó a los poetas en su libro El arco y la lira, que les otorgaba la capacidad de cambiar el mundo. Decían así sus palabras, abro comillas: el poeta limpia de errores los libros sagrados y escribe inocencia ahí donde se leía pecado, libertad donde estaba escrita autoridad, instante donde se había grabado eternidad. Enhorabuena nuevamente al premiado y muchas gracias por el regalo de tus palabras y pensamientos. O secretario do xurado dos premios e director do Centro PEN Galicia leerá de seguido a acta destes galardóns. Boa tarde. Día acta na data de hoxe, sendo as 16:30 horas, na sede da Fundación de Santiago de Compostela, reúnese o xurado cualificador da 16ª edición do Premio de Poesía Fundación convocado polo Centro PEN Galicia, a Fundación e a Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria da Xunta de Galicia,
integrado por Luis González Tosar, presidente de los jurados, Xavier Castro, secretario, Alba Cid, Estíbaliz Espinosa y Xosé Ramón Pena. Examinados los trabajos presentados que cumplen las bases, decídese otorgar por unanimidad o 16º Premio de Poesía a Fundación o libro presentado bajo el lema A Vida Salvaje. Una vez abierta a aplica, o autor resultó ser Gonzalo Hermo. O xurado considera que o conxunto dos traballos ofrece unha variedade de liñas poéticas que dan conta do actual momento creativo. A obra gañadora, A Vida Salvaxe, desde a sobriedade e a contención, ofrece un regreso á natureza que incorpora o autobiográfico e o metapoético. Esta obra entronca con poéticas abertas na creación contemporánea tanto na súa procura do salvaxe como no recurso a un misticismo escéptico. E para que conste, asinan esta acta en Santiago de Compostela o 17 de xullo de 2018 os membros do xurado. Gracias. Moitas grazas, Xavier Castro Martínez. A continuación, intervén Luis González Tosar, presidente do Centro PEN Galicia. Moi boas tardes, noites, señor conselleiro de Cultura e Turismo, ¿no? Ahora é de Turismo. Señor presidente de a Fundación, amigos e amigas, haberá 10 anos, non sei se algo máis arriba ou abaixo, coincidimos o gañador deste certame, Gonzalo Hermo, con outros poetas, algún deles aquí presente, como Antón Lopo, outros ausentes, como Carlos Lixó e Carlos Callón, e outro sempre presente en nós, pero xa desde unha distancia quizáis definitiva. Refírome a Franco Ortegoz. Estábamos en Ourense e tiñamos que actuar nun acto, nunha actividade que algo debería ter que ver coa Fundación Vicente Risco. Lembro que estaba ali Luis Martínez Risco. E o acto celebrábase no Instituto que leva o nome de Eduardo Blanco Abora. Antes de irmos para ali, estivemos no recentemente inaugurado daquela monumento a Eduardo, no que o poeta, novelista, entrañable, querido amigo que foi, está de pé, nunha actitude arrogante, en bronce, lóxicamente, non en pedra. A pedra é un horror para que os poetas se perpetúen. E ali fixemos unha foto. Creo que era, tiñamos intención de recitar algo, pero non chegamos a consumar nada. Solamente fixemos a foto porque chovía talmente como a hoxe. Choviñaba en Ourense. Eu xa me decatei aquel día, non por intelixencia, senón por percepción, que entre nós había o que Errao Pau chamaba il meglio fabro. Non era outro máis que Gonzalo. Aquel foi un día feliz, foi un día de moita felicidade. Despedímonos onde chaman o Rianxo, que, como me ensina o meu irmão e querido amigo, e grande escritor, Bieito Iglesias, ou Ensao, como a min, pois é unha vez de adopción, il de nación. Pois o Rianxo é a parte baixa do mercado de abastos
de Ourense, que foi erguido con motivo da gloriosa República Española no ano 32, e que agora está sendo reacondicionado, restaurado todo aquilo. Unha despedida moi sentida, moi alegre de todos nós. Eu percibía, porque el mesmo algo apuntou na disertación que houve no instituto, no acto, de que, bueno, no futuro que se aveciñaba habería estruendosos efectos poéticos que cambiarían moito as cousas. Eso foi o que dixo Gonzalo Erro. Tempo despois tocoume xulgar este libro, cousa que non foi nada difícil, porque é unha peza excelente, exacta, moi axustada aos tempos. Eu modestamente algo tamén aportei aos meus tempos, agora quitei, pero sempre me gustaron os poetas que se axustan aos tempos, e Gonzalo é un diles, destes tempos, terribles, uns tempos case adolescentes, non? Porque a adolescencia sempre é terrible, é fermosa, pero estes tempos teñen un tinte adolescente que a min me conmove, non? Producto destes tempos é este libro, que non son eu quen para parabenizar, palabra harto utilizada polos críticos, por algúns críticos que parabenizan a distra e sinistra, o sea, polas dereitas, polas esquerdas, polos centros, por todas partes, parabenizan, andan tolos, parabenizando, movéndose. Son a febre da parabenización. Esa febre non chega coa brillo deles a altura deste libro que hoxe presentamos, A vida salvaxe, e que ten unha factura tamén fermosa, e que está dedicado na memoria de Francisco Cortegoso. Eu suscribo case que o 1000 por 1000 o que di Gonzalo neste texto chamado 3. A expresión xusta sería a flor de pedra, un dicir onde a palabra se ispe da súa chambra instrumental, pois non se usa xa unha lingua, senón que o idioma comparece na súa maxestade de código en sí, basalo e sen coroa, febril como un órgano saturado de desexo que non coñece as palabras, pero sente as chegar, punzadas desde o nervio da espiña. Falar así, sen nexo nin verbo, pola febre que acurrala o cerebro contra o cráneo, pola bifurcación do oso, antes de que todas as cousas do mundo se produzan. Antes de que todas as cousas do mundo se produzan, está o poeta, está neste caso Gonzalo Erro. Gracias.
Gonzalo Hermo naceu en Taragoña, Rianxo. É licenciado en Filoloxía Galega e doutor en Lingüística pola Universidade de Santiago. Actualmente vive en Cataluña, onde é profesor asociado da Universitat Autónoma de Barcelona e imparte o curso anual de poesía da Escola de Letras de Tarragona. Publicou dous libros de poesía, Crack e Celebración, traducido o catalán e o castelán. Ademais deste que hoxe celebramos, recibiu os premios Xuventude Crea da Xunta de Galicia en 2010, o Premio da Crítica Galega en 2015 e o Premio Nacional de Literatura na modalidade de poesía nova Miguel Hernández en 2015. Exerceu puntualmente a crítica literaria para diferentes medios e a traducción de poesía galega contemporánea. E, ademais, membro fundador da editora Libraría Espazo de Creación Xanda Pólvora, con sede en Santiago de Compostela. Miguel Ángel Escotet, presidente da Fundación, e Román Rodríguez, conselleiro de Cultura e Turismo, entregan o Premio de Poesía á Fundación na súa 16ª edición a Gonzalo Hermo. Chuleta, porque senón non darei feito nada hoxe. Bueno, boas tardes a todas, a todos. En primeiro lugar, quero dar as grazas a Miguel Ángel Escotet, a Xavier Castro, a Luis González Cruzar, tamén a Román Rodríguez para despois. Grazas polas vosas palabras, grazas tamén por facer posible que este premio exista, non? Logo haberá ocasión de poñerse máis sentimental, pero ídesme permitir que agora diga algo que toca máis a realidade tangible e que coido que é importante que se diga aquí. En termos xerais, a miña xeración vive nunhas condicións de precariedade moi grandes. Non creo que isto é algo que sabedes perfectamente, que Luís González Cruzar apuntou con ese tempo de adolescencia, non adolescencia, é quen adolece, é quen adolece de condicións, neste caso, pois, materiais. Non? De feito, tanto é así que hai quen falou para referirse a que sería a miña xeración literaria como a xeración da crise, que é unha etiqueta ben triste para o manual da literatura, pero que non deixa de ser verdadeira. Non? As persoas que máis ou menos agora temos 30 anos criámonos nunha época de bonanza, de falsa bonanza, en realidade, onde se nos dixo que se estudábamos moito, nos esforzábamos moito, o mundo sería nos. Algúns fixemos caso dese consello, e despois a realidade, joder. As persoas da miña quinta, as que veñen despois de min, estamos abocados a vivir peor que os nosos pais, se non feito. E a máis, iso ten moito que ver coa literatura. As condicións materiais son moi importantes, son esenciais para que haxa literatura, para que haxa unha literatura de calidade e, sobre todo, para que haxa un acceso democrático á produción literaria. Non? Porque senón corremos o risco de volver a unha situación que en realidad é a que se produciu históricamente, onde súas clases acomodadas escriban, produzan pensamento, produzan poesía. Non? Creo que o apoio á produción literaria non pode pasar por premiar só o resultado. Eu creo que hai que apostar, como se fai en tantos outros lugares, por sustentar tamén o proceso creativo, non? Que moitas veces se esquece. Pero, en todo caso, creo que é de xustiza recoñecer aquí que no contexto actual, non? Que é escuro, sen dúbida, exista un premio de poesía en galego cunha tradición xa alongada e cunha dotación económica digna é moi importante. Entón, neste sentido, grazas e longa vida a este premio.
Quero tamén darlle as grazas aos membros do xurado, Luis González Tosar, Xavier Castro, Alba Cid, José Ramón Pena e Estíbaliz Espinosa. Un saúdo especial para Estíbaliz Espinosa, a gañadora da pasada edición, porque é unha persoa coa que compartí un episodio importante realmente na miña vida, e que hoxe quero lembrar aquí, non? Canda ela, canda Estíbaliz, e tamén canda Xus Pato, como representantes da poesía galega, e con tres poetas máis en lingua catalá, Adrià Targa, Sebastián Perelló e Susana Lliberós, estivemos durante 15 días do ano 2014 recitando por distintos puntos de Cataluña, Valencia, Mallorca, convidados pola Institución das Letras Catalanas. Aquela viaxe, para min, supuxo un punto de inflexión realmente en moitos niveis, e coido que aí tamén está o xermolo primeiro deste libro, non? O máis remoto, en realidad, ese que se produce moito tempo antes de que o poema chegue ao papel, pero que tamén o fai posible. Nun poema do libro escribín: "Nunca se regresa da viaxe cando en verdade se partiu". Esa foi realmente unha lección que aprendí naquel momento, e aprendí na viaxando con Steven. Entón, quero mandar desde aquí un aperto, un saúdo especial cando o resto dos novos xurados. Quero darlle tamén as grazas ás traballadoras da Fundación, especialmente a Eva Mariña, que foi coa que traballei máis man a man, ao diseñador do libro, Manuel de Palacios, e a todas as persoas que traballaron arreo para que este acto teña lugar e tamén para que o libro sexa unha realidade física. Despois, recitarei algúns poemas, farei no acompañado dunha videocreación de Xes Chapeda. Xes hoxe non pode estar aquí, porque anda, ademais, de máis ou menos que polo Perú, pero, bueno, sabe que este acto se está retransmitindo, entón se cadra, que pon unha boa conexión, está nos vendo. En realidad isto é altamente improbable, pero, en todo caso, dirixo a cámara, Xes, grazas por poñerlle imaxes aos poemas, por facelo con xenerosidade, sacando tempo do seu tempo libre, a contrarreloxo, o sea que moitas gracias. Por último, quero darvos tamén as grazas a todas as persoas que hoxe me estades acompañando aquí. Hai case 2 anos xa que vivo fora, primeiro en Tarragona, agora en Barcelona, e quizáis por iso para min especialmente emocionante estar hoxe aquí con vos, non? Teño aquí a familia, unha parte cuantitativamente importante da miña familia, e teño tamén aquí as miñas amizades de Santiago, o meu círculo de Santiago, non? Entón, pois, digo que en realidad é emocionante porque se produce unha confluencia un pouco de dos mundos que para min son esenciales. Por unha banda, está a familia e con eles un territorio, non? Que é o territorio de Rianxo, de Tarragona. As paisaxes que hai neste libro, a vida salvaxe que hai nestes poemas, son os que comparto con vos. Cheguei a Tarragona para instalarme definitivamente con case 12 anos e a verdade é que foi duro aterrar ali desde Vigo, non? Que era onde vivíamos antes meus pais e máis eu. Pero tamén penso que Tarragona me deu unha contorna e me ensinou a non ser alleo nela. Se tivéssemos quedado en Vigo, está claro que eu sería outra persoa, este libro nos estaría presentando xa aquí. Iso estou absolutamente convencido. Entón, quero darlle as gracias a miña familia por vir. Sabedes de sobra que hai un lazo entre nós que duradeiro, non? Deses que non se rompen. E a verdade é que no mundo no que vivimos iso estabiliza un moito. E despois, por outra banda, está Compostela. Esta cidade na que vivín dos 18 aos 30 anos, 12 anos en total, que non son poucos, non? Unha cidade na que me fixen adulto, na que establecín tamén eses outros lazos de irmandade que levei comigo a Cataluña cando marchei. Compostela é a cidade da que marchei. Este libro fala tamén de partidas. Non sei quen foi o que dixo que un fogar é aquel lugar onde sempre haberá persoas que estean obrigadas a recibir, obrigadas. Se é así, Compostela tamén é o meu fogar, os xeque amigos, grazas por estar aquí comigo hoxe. O fogar, e vou rematando xa, vedelo no meu caso, non pode ser só unha casa, non pode ser só un anaco de terra extremada. É unha idea de continuidade, unha suma de espazos e de afecto. A vida salvaxe non se escribiría se eu non tivese colido as maletas hai case 2 anos, pero non é unha despedida. Se acaso é a aceptación dunha idea aberta de fogar, unha idea de fogar que vai máis alá dun territorio único. Non sei se isto pode ter unha lectura política, pero
algo debe ter que ver con nosco, que fomos e seguimos a ser, de outra maneira, pero seguimos a ser un pobo emigrante. Por último, quero dicir que este libro está dedicado á memoria de Francisco Portegoso, non é unha homenaxe, tampouco exactamente unha lexía, e sobre todo a celebración dun encontro. Hai un poema que non estaba no borrador que tenía o xurado, porque xa fora publicado previamente nunha antoloxía de apiario, pero que incluí na edición porque, bueno, de unha maneira para min formaba parte do central do libro, non? É un poema que, por certo, ven de musicar Chicharrón, un grupo que a mí me gusta moito, e aproveito desde aquí para mandar un saludo a Chicharrón e sobre todo a Alberto. Bueno, este poema remata unha especie de invocación, e di que a vida nos sorprenda no seu despregar. É o único que desexo que sexa así sempre, vale? Moitas grazas. A continuación intervén Román Rodríguez, conselleiro de Cultura e Turismo da Xunta de Galicia. Bueno, boas noites. Para un xeógrafo, falar despois dun poeta, nun acto poético e diante de poetas, certamente é un forte risco. Sobre todo, tendo en conta que eu non son experto, ni moito menos en poesía, pero si sei que gran parte da cultura galega non se pode entender sen a poesía. De feito, un dos grandes referentes, quizás o referente máis senlleiro que teña a cultura galega, é unha poeta, é Rosalía de Castro. E tamén, gran parte da nosa tradición cultural ten unha base lírica. Todo o que ten que ver o panorama cultural galego durante moitísimos séculos se fundamentou basicamente pois na lírica. Aí está un dos seus referentes máis significativos, como pode ser o Pergamino Vindel ou as Cantigas de Santa María. A historia foi boa para a poesía en Galicia, para a nosa cultura, pero presente tamén o é. Galicia ten hoxe, eu diría que moitos e moi bons poetas, e son autores que nos ofrecen, que nos ofreceres, moitos deles estades aquí, algo tremendamente importante, que é a palabra, e é a mensaxe a través da palabra. Os poetas sempre foron necesarios, sempre houve poetas, pero quizás hoxe sexan máis necesarios que nunca. Eu digo porque estamos, xa se dixo aquí, nunhos momentos históricos moi convulsos, cun enorme desasosiego en moitísimas facetas da nosa vida, con unha amenaza a veces moi importante de despersonalización do ser humano, cunha obsesión tecnolóxica moi forte en moitísimos momentos, e podemos pensar que isto vai en contra do humanismo, vai en contra da palabra, pero sin dúbida, eu por menos penso que é ao revés, que vai a favor e fai máis preciso que nunca a forza e a convicción que teñen as palabras, que teñen as ideas, que ten a poesía, que teñen os poetas, como ferramenta de convicción e como elemento, pois, que sirve, por unha parte, para comunicarnos, e tamén sirve tamén para recoñecer e potenciar o que é a beleza, né? E en eso, ao final, é o que nos fai máis humanos, e por eso é tremendamente importante que sexamos quenes de potenciar e de recoñecer algo tan fermoso, tan difícil e tan complexo como é a poesía. E hoxe celebramos a poesía, hoxe celebramos pois un premio a Gonzalo Elmo, que acaba de falar, que certamente é xoven, ten 31 anos, nos pode parecer xoven, pero que non é adolescente, é maduro, sobre todo na súa capacidade intelectual e na súa capacidade creativa. Non é o primeiro premio que recibe, estamos seguros que non vai ser o último premio que recibe, e é unha das persoas, dos autores xóvenes, que ten un maior percorrido
e un maior reconhecemento non só a nivel galego, tamén a nivel español, e sin dúbida está chamado a ter un percorrido e un futuro pois importante en este eido. Creo que despois nos vas a facer a recitar poesía. Creo que eso vai a falar por ti moito mellor do que podamos falar nós, e tamén decir que contar contigo na nómina dos premiados do Premio de Poesía Fundación é bo para ti, obviamente, pero creo que tamén é bo para o premio, porque sumamos a esta nómina de autores, ten habido autores moi brillantes durante 15 anos, pero sumamos tamén agora pois un nome que é brillante no presente, pero que está chamado a ser máis brillante aínda no futuro, porque non cabe dúbida que unha persoa como Gonzalo, que ten un apego á terra, co demostra cando escribe e cando fala, e que a súa vez ten un carácter que trascende a nivel internacional ou que trascende máis alá do espacio vital de cada un, pois creo que se mezclan os dous elementos que fan que un creador pois teña un percorrido importante. E quería facer unha anécdota, se me permites. Eu tamén sempre presumo nas miñas raíces, creo que é moi importante saber de onde se ven un para poder mirar ao futuro con máis forza, pero a anécdota ven porque o sábado pasado, o venres pasado, honrábamos aquí en Compostela, moi cerquinha, na Facultade de Xeografía e de Historia, pois a un ourensano, que tamén é casualidade, que é Augusto Pérez Alberti, que é un xeógrafo que ao longo de moitos anos lle enseñou a moitas xeracións a ler a paisaxe. Este xeógrafo, Alberti, que ten un apellido poético, non? Vive en Santa Cruz de Rabaldo, ao pé de Trasalba, ao pé da casa matriz de don Ramón Otero Pedrallo. Pois nos decía como hai que ler a paisaxe. Eu creo, lín transversalmente, é moi rápido, algúns dos teus poemas aquí recollidos e a vida salvaxe o que nos presenta, ou polo menos foi a interpretación que saquei, nos enseñas a ler a paisaxe humana, a paisaxe do home. É dicir, como unha persona, lendo e sabendo ler pois a túa poesía, pode ver pois o que é, en definitiva, as grandezas e as miserias do ser humano. E iso realmente non é moi fácil, non é fácil e non está ao alcance de todo. Non? Por iso, parabéns por a túa capacidade comunicativa e parabéns, obviamente, por o premio. Decía Miguel Ángel na súa alocución que necesitamos a luz da poesía, igual que necesitamos a auga que salía desta casa. É obvio que nos podemos facer unha pregunta que ten unha resposta fácil, non? Que sería dunha sociedade sen poetas? Porque podemos pensar que nunha sociedade con tanta información, con redes sociales, con tanta tecnoloxía, con tanta capacidade de aillarnos, pensar que estamos comunicados, pero que nos aillamos aínda máis, podemos pensar que podemos vivir sin poesía, ou que podemos vivir sin coñecemento, ou que podemos vivir sin interacción co próximo, coas persoas próximas. Pero creo que estamos nun error. Creo que a poesía, igual que a creación artística, que as boas novelas, que as boas películas, que os boas elementos que calquer creador pode facer, o que nos fan, penso, é ser mellor cidadáns. Nos fan ser mellor cidadáns, nos fan ser cidadáns máis libres, cidadáns que temos máis respeto polo pasado, máis respeto polo próximo, e, sobre todo, que nos poden facer e que nos fan mirar hacia o futuro con máis orgullo. E creo que iso é a grandeza pois do creador, a grandeza do artista, sexa poeta, sexa pintor, sexa escultor, sexa arquitecto, sexa político, sexa empresario, do artista, daquel que quere trascender o seu traballo, quere comunicar o seu traballo, e iso realmente, como xa dixen, está ao alcance de moi poucos, e sobre todo de personas pois tan novas pois como este. Dalle tamén os parabéns, deixar para rematar pois o Pen Club, polo traballo que fai para no ámbito literario, para potenciar a cultura, a literatura. Parabéns tamén e gracias á Fundación. Creo que esta liña de colaboración entre a Fundación e a Xunta de Galicia e tamén o Pen Club pois ten aspectos tremendamente positivos, porque isto se podía facer solo,
calquera de nós o podía facer solos. Como se soe dicir, un pode chegar solo máis rápido, pero se vamos xuntos chegamos moito máis longe, e aquí o que se trata pois é de chegar longe e de ter unha folla de ruta que de algún xeito posibilite seguir traballando e seguir apostando por non tan xóvenes creadores, pero sí por persoas, por creadores que teñen unha capacidade de crear, de conmover e en certa medida pois de facer cultura como que estamos aquí. Co cual, parabéns a todos e moitas gracias. Comeza neste momento o acto poético de presentación da obra gañadora A vida salvaxe. Escoitamos a Gonzalo Hermo, gañador da 16ª edición do Premio de Poesía Fundación, acompañado, como xa nos dicía el, da videocreación de Xes Chapela. Hai moita luz. Non, podemos baixar un pouquiño. Eurídice. No corazón do bosque atopei unha fiestra. Escoito a voz dos defuntos bisbando o moído. Mira, ao outro lado atoparás a razón do teu desexo. Será fermoso como ollar de pronto o nacemento abrupto de todas as cousas. Despois, xa non puiden recordar como cheguei a este punto do camiño. Só lembro regresar do inferno máis veces para facer as mesmas preguntas que hoxe me alentan a volver á escrita. Entro de novo no poema como un lobo na noite, como nun déjà vu, un engano da memoria. Ramas de freixo, pequeno lugar do mundo onde as cores se espallan como nun bosque atravesado por un río. Vin o río morrer no mar e o mar caer na liña do horizonte. Vin a vida agromando nas extremas onde a terra determina a cadencia da estación. Era pola caída da folla florecían os algueiros. A miña idea de fogar esvaecía pouco a pouco. Dixeron: a razón da túa busca atópase detrás. Todo canto no mundo che extraño terá sentido de repente, de repente. Pero eu non puiden mirar, porque non hai verdade que non doia, porque o prezo da visión e o silencio para un corpo que lembra ser detido pola man do seu propio desexar. Epílogo. A fiestra é a escrita, o inferno é a noite. Só o corazón do lobo comprende a noite. Só hai luz ás veces, cando a vida convoca o seu balbordo e o poema cala, para oír la balbucir. Autobiografía 1. Primeiro prazer. Oín dicir que o desexo é unha imaxe da infancia. Daquela meu desexo acontece ao pé dun río, nunha paisaxe asolagada polas augas, onde dous rapaces xogan a rolarse pola erva. Recordo a humidade do lugar, o cheiro a resina que manaba dos amieiros, a luz verde que cerca abraña a tarde. Amparado nesa luz, o corpo do rapaz apertado contra a terra, o meu por riba caéndolle de lado, aterrando sobre as pedras coxeonlle. Se en verdade o desexo é unha imaxe da infancia, daquela o meu desexo acontece na ferida. Como fuxir do lugar en que o prazer se estanca e fermenta, fermenta. Como se baleira a memoria
para ser por fin un home novo. Todo. Soñei por un momento que cabía neste verso a distancia que separa o meu corpo da candela, o dedo a la cera e a calor, abrindo camiño entre a pele e a chama. Soñei por un momento que cabía neste verso o corazón, o sangue lanzado a labaradas pola vea, como fluen os regos nas enchentes de abril, zume que escorrega polo toro do carballo. Era no meu soño as cousas ao seu ritmo ao mesmo tempo, mas sobre todo a distancia entre eu e o mundo, a lingua a piques de incendiarse no padal, o fragmento de aire que me afasta da rosa. Quen bota en falta o tacto da flor cando pode palpar a textura dun sueño? No meu sueño cabían a flor e a floración, o movimento da hebra cando gabea polo feixo libremente nun bosque de ribeira, por exemplo. E non había extrema para o astro e a luz, porque brillaban as sombras como brilla a materia, orbe, ceo e nube nunha onda perfecta. Como darei despertado nun lugar onde a pele é fronteira entre o meu corpo e o vento? No meu soño era traspasado. Entraba o aire en min como aceiro de navalla na carne do cervo, ou a cera ardendo no papo da man, un corazón, unha membrana, a boca inflamada que se achega á lucerna, a hedra rubindo polo freixo sen cesar. Nunca poderei dicilo todo. Desexo. Descoñezo a razón deste desexo, pero sei que quero ver o mundo abrirse dun golpe desde a cerna da terra. Como quen ve un lampo fender ao medio un ceo sen nubes, ou o sol pousarse por vez primeira sobre o rostro do meniño que naceu en xaneiro. Quero que os meus pasos fagan crocar as follas secas do bosque, que os longos corredores de fronza onde a terra se arreda treman coa miña boca cando digo este verso. E que non haxa condena para quen mira de fronte o vento baterlle nos ollos, pois nos nosos ollos caben as cores, e na liña que deseña o redondo da pupila a noite non será xa máis negada. É extraña a vontade do meu corpo nesta hora, pero sei que non existe freo para que chegue o momento en que as cousas acontezan libremente e un home de súpeto chan que está pisando o seu tempo escindido a súa forma, como nun arreguizo imprevisto e rotundo. Descoñezo se hai palabra capaz desta sospeita. O meu corpo non adianta a cadencia da contorna e cabenlle por dentro a tebra e a alborada, o lume da candea e a sombra da lucerna. Que ame este instante, tengamos meus erros cando volvo. Un corpo só e un lugar único no tempo, no tempo. O meu regreso dará vencido a orde das cousas. Visión do descoñecido. A forma do seu rostro, o xeito en que camiña, como cando voceixa, ríe e se levanta cun nome novo para todas as cousas. Polas marxes en que os pés pisan territorio, o meu corazón empurra o sangue contra a gorxa para ser perdoado pola voz que o lanza contra o mundo. Abro os ollos á extrañeza dun único golpe e podo sentir que algo lingüístico se perde na aventura. Non hai palabras. Atópome baleiro. Amo a confusión de peles e camiños, porque por dentro de min arderon as fronteiras. Estou aquí. Non estou aquí. Son feliz dun xeito violento. Síntome pleno, porque existo por fora. A vida salvaxe. Por alguna razón, souben que as palabras
acabarían borrando a experiencia cando o poema chegase. Pero eu atopei o camiño de regreso ata este encontro. Despídome do pecado. Os meus pés pisan a terra. Acollen o seu tacto como se tocasen o mundo. E aquilo que é salvaxe dispón a súa orde. Ao tempo que a memoria esvaece na textura. O descoñecido di. Hai un peche entre a vida e a vida dos demais que estoura nun encontro. Non se pode escribir ese suceso con palabras prestadas. Cando a experiencia se impón, claudica o seu sentido. Daquela, tiven que escoller entre a palabra e a vida. Escollín a vida. Pedínlle ao mundo que me abrise o seu rostro salvaxe. O tremor. Sentimos un corte no aire. E no aire dispersanse todas as figuras. Extrañas acaso a fronteira definida das cousas, o seu tremor controlado. Agora que o mundo se desfixo en partes e a broma xebrada semente da flor, a raíz do revento que se arrega das follas. Aprendín hai pouco a amar esta desorde, cando por vez primeira vin o vento axitar os marcos do bosque un mes de primavera. Vim o mundo aparecérseme completo entre cascallos, unha tarde de vento dun mes de primavera. Voaban en anacos as flores polo aire. Os meus ollos manchárose, entregándose ao seu ritmo. Muchas gracias. Moitas grazas pola súa presenza, será un placer ver desde novo nesta casa que tamén, por suposto, é a súa. Moi boa noite.